Con motivo da vindeira celebración do 8M, o Grupo Provincial Socialista levará unha moción ao Pleno da Deputación de Ourense na que pide a creación dun premio para recoñecer o traballo das mulleres en favor da igualdade en defensa dos seus dereitos. Porque sobre as mulleres recae a meirande parte do peso dos cuidados e dos traballos cando hai algunha crisis a nivel sanitario, a nivel social ou a nivel económico, non? Somos sempre as mulleres as perxudicadas porque sobre nós recaen esas tarefas. Moitas veces as tarefas dos cuidados están amplamente feminizadas e iso conleva pois que moitas veces non se teña por suposto que teñen que estar remunerados, non? Queren que ese premio leve o nome de Olimpia Valencia. Unha muller de Ourense, concretamente de Baltar, que naceu en 1898 e que foi médica de profesión, que non puido estudiar no seu momento a especialidade que ela quería, que era neumoloxía, curiosamente, tan relacionado con esta pandemia e ca súa patoloxía, e que tuvo que estudar naquele momento pois obstetricia, enfermedades de la mujer, porque naquela época, sendo a primeira muller licenciada en medicina no 1925, estaba mal visto que as mulleres atenderan a homes. Como digo, se trata de visibilizar o papel das mulleres e a súa contribución ao desenvolvemento e ao pulo desta provincia, que son moitas, en moitísimos sectores. Propoñen, ademais, que o primeiro recoñecemento sexa nestes tempos de pandemia para as mulleres que están na primeira liña, sanitarias e persoal de servizos sociais.